Osos de muller, Marta da Costa. Osos de muller, osos que encolleron a humidade do inverno, de todos os invernos que anegaron o século. Osos de muller, osos ao cristal que non resiste os días, e se crava na carne, recordando a dor de cada parto, de cada océano de sangue que o corpo vomitou. Osos de muller, que esmorecen co inverno das mil chuvias, e volven á terra que pisamos, á eternidade do silencio e á verdade, á detención do sofrimento.